Todos os días utilizamos obxectos que seguramente a maioría non sabemos cando se crearon, como se inventaron ou cales son as súas condicións técnicas de fabricación que fan que pasen as décadas e sigan no noso día a día. A Fundación La Caixa, coa colaboración do Concello de Vilagarcía, recolle 13 destes obxectos nunha exposición titulada Heroes ocultos, inventos xeniais, obxectos cotiás. La entidad presenta Héroes ocultos, inventos geniales, objetos cotidianos, una innovadora muestra de divulgación del diseño de aquellos elementos que componen nuestra rutina y nuestras costumbres. Los héroes ocultos son objetos que nos rodean y que han sido fabricados millones de veces, pero que siguen siendo indispensables en el día a día. Han demostrado su valía y una vez y otra, y en esencia han permanecido inalterables durante décadas. Dicho de otra manera, son clásicos cotidianos. A exposición mostra, a través dos obxectos, imaxes e vídeos, a innovación, a produción, a evolución e a inspiración destes clásicos cotiás. Se muestran a través de los objetos, de imágenes y vídeos cuatro aspectos de estos héroes: la fascinante historia de la invención de dichos objetos, sus condiciones técnicas de su exitosa fabricación, su desarrollo histórico y la asombrosa diversidad de modelos y variantes que ha generado, su estética, que sigue siendo un estímulo para el trabajo de artistas y diseñadores, y, muy importante, las historias que pueden extraer de estos curiosos inventos. Dende o Concello destacan a curiosidade dunha exposición que mostra grandes ideas reflexadas en pequenos elementos que nos melloran a vida. Grandes ideas reflexadas en pequenas cousiñas, pero que nos facilitaron hoxe o noso día a día, que non entenderíamos o noso devenir diario sen esas ideas. Convidar a todos os que veñan a ver esta exposición, a estimular a súa cabeza, sobre todo máis xóvenes, os máis cativos, que estou convencido que seguro que ao mellor de algúns que veñan a visitar esta exposición pode xurdir algunha pequena idea que acabe xenerando un gran invento. A mostra estará aberta de luns a domingo ata o 26 de xullo e ás 12 do mediodía e ás 7 da tarde haberá visitas guiadas.